A autorización por parte de Portos de Galicia a Confraría da Illa do uso do punto de control como batea de preengorde para a cría de ameixa foi unha das razóns que levou ao Pósito Rianxeiro a volver a solicitala. A todo agora, a pesar das reiteradas solicitudes, sempre recibían a negativa por resposta. Nós levamos 5 anos solicitando este tipo de permiso, cando xa fixamos as pruebas correspondientes na plataforma que temos de control de marisqueo a flote, fixamos as pruebas de preengorde e a nós aquí medranos en 2 meses, o que a ameixa pasando de 5 a 15, a 16 milímetros. As pruebas están feitas, vimos que é rentable, fixamos unha solicitude de fondeo da plataforma, Portos a nos denegounos lo fai 4 ou 5 anos, e agora estamos vendo e alegrámonos de que lle deran á isla, que deran ese paso, solicitarémolo nós a ver se temos a mesma suerte que tuvo a isla. O patrón maior Miguel Ángel Iglesias confía en que o ente autonómico dependente da Consellería do Mar reconsidere a súa postura e permita, como na illa, poder instalar ali un punto de preengorde para a cría de ameixa, que posteriormente será sementada nas súas concesións marisqueiras. Realmente sería bo para o sector que cada cofradía teña esa opción de poder facer o preengorde, ben como decía o patrón maior da isla, aforraríamos moitos cartos á hora de sementar a ameixa, porque non é o mesmo comprala de 2 e 3 milímetros a comprala xa de 16. O precio é bastante máis grande e as cofradías tal como están a día de hoxe non son capaces de soportar ese capital para poñer aporte de cría nos bancos marisqueiros. Dende o Pósito Rianxeiro entenden que de non recibir unha resposta positiva á súa solicitude estaríase xerando un agravio comparativo entre as dúas confrarías.